Luces, cámara e acción. Como si dunha alfombra vermella se tratara, unha treintena de maiores reuníronse na lagoa de Cospeito para gozar coma nenos. Para comezar, unhas fotografías nun fotocall moi especial. Pero como dixo alguén algunha vez nalgún lugar, as cousas de Palacio van despacio, así que imos acelerar isto un pouco. Non, aínda non estamos todos. José María, Pero a ver, esa sonrisa, Agora sí, a sacar o sorriso. Así comeza o terceiro encontro de centros de persoas maiores da Terra Cha, organizado este ano polo Centro de Día Vila de Valverde de Cospeito e a Residencia de Maiores de Outeiro de Rei. Tralo posado, unha pequena andaina para descubrir a paisaxe que agocha esta Terra Cha que lles acompañou toda a vida. Un esforzo que vale a pena se che bota unha man o máis aposto dos cabaleiros chairines. Unha xornada organizada por e para eles cun claro obxectivo. Que eles leven un recordo bon do día, que se sintan queridos, que se sintan un pouquiño máis dentro desta sociedade. Un día de asueto para eles, de ocio, e para que se compartan xogos, falen, non só vivir nos centros, non só ter o contacto diario, sino que hai máis xente fora e teñan outros lazos. Lazos como os que crea o xa consolidado certame de Mister e Miss Chairín. Para comezar, man na cintura, retoca o peiteado, cousa importante. Saca a chaqueta como aos vos conquistadores. E paso firme, sen presa, pero sen pausa. O xulgado delibera e os flamantes gañadores recorren unha vez máis a pasarela. Aplausos, aplausos e máis aplausos. Todo isto que estamos facendo, a min gustoume todo. Moi ben feito e gustoume todo o que fan aquí. Hombre, o xantar principal, cuidado que non te olvides. O primeiro principal, ese é o xantar. Tralo xantar, os xogos e o baile porán o broche de ouro a unha xornada na que non falta a emoción dos encontros máis inesperados. Emoción que deixa un boísimo sabor de boca co que nos despedimos ata o próximo ano.